A Fundación da Coral de Ruada remontase ao 5 de outubro de 1918 en Villa Joaquina, na Avenida de Zamora, baixo nome de O Coro de Ruada, e presentouse ao público ourensán o día 24 de xuño de 1919, no desaparecido Salón Apolo. Neste sentido, onte tivo lugar a colocación dunha placa conmemorativa na beira rúa da Avenida de Zamora, a altura de Villa Joaquina, onde tivo lugar a súa reunión fundacional. Por outra banda, o Nadal é unha época chea de actividade para esta centenaria agrupación. O 22 de decembro celébrase unha misa concerto de Nadal na parroquia de María Auxiliadora e o día 28 o tradicional concerto de Nadal na Catedral de Ourense. Posteriormente, o día 3 de xaneiro, terá lugar o concerto de Reis na parroquia de Santiago das Caldas.